A Consellería do Mar aposta pola sementa da ameixa e esta tarde o conselleiro foi un máis na botadura de cría deste bivalvo no Banco Marisqueiro da Catía, en Aguiño. O marisqueo non está a pasar polo seu mellor momento, polo que a Administración Autonómica e as confrarías buscan solucións a esta problemática. Esta tarde o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, estivo cos profesionais de Aguiño no momento de sementar un dos seus bancos de traballo con cría de ameixa babosa. Unha resembra de almexa que vai en ese camiño de tamén nosotros intentar facer o posible para xa non solamente revertir, sino para potenciar o noso marisqueo. Creemos que as colaboracións que temos e estamos a facer coas cofradías van nese camiño, os nosos centros de investigación están a facer traballos de todo tipo tamén para buscar estirpes resilientes, estirpes máis resistentes. Temos centros que tamén están a producir semilla e que tamén vamos a potenciar eses centros en ese tipo de produción. Reafirma a importancia de colaborar co sector, de axudar os profesionais, sexa económicamente, ben sexa aportando sembra, para que realmente o seu produto, a súa forma de vida, teña, en este caso, garantías de éxito canto antes mellor. Está claro que moitas destas medidas que se toman, o seu resultado non se consigue dun día para outro, basicamente porque o período de crecimento dos moluscos é o que é, e iso creo que entendemos todo. É verdade que ás veces a xente tamén un pouquiño nos intranquilizamos porque os resultados non se ven, pero hai que dar pasos en ese camiño. Un deus esta tarde coa semente de ameixa babosa no Banco Marisqueiro da Catía o Castro, en Aguiño. É un aporte importante a unha das nosas playas e esperemos que pegue algún e que vaya arriba. É o menos que podemos facer para axudar ao recurso. Vai a ser a ameixa babosa as cifras son aproximadas, son máis ou menos sobre 1.300.000 unidades, que serán uns 1.100 kilos máis ou menos aproximadamente. Non, equivócome, son 1.300.000 unidades aproximadamente e serán uns 1.100, 1.300 kilos aproximadamente, dependendo un pouquiño da media que sala da ameixa. A media esperemos, ou é o que pedimos, de que sala unha media de 13, 14 milímetros. Apunta que unha vez feita a sembra toca agardar ata que o recurso medre a un tamaño adulto. Por o conocemento que temos nós de traballar toda a vida en marisqueo, pois nós, depende de moitas circunstancias, non, de moitas cousas climáticas e tal, pero o normal, a escala, suele ser máis ou menos sobre un ano e pico para ser unha ameixa comerciable. O sea, a que botarías no día de hoxe, pois sería para dentro de un ano e pico para ser comerciable e para ser unha ameixa que ao mesmo tempo de ser comerciable xa desova. Ao desovar, pois facemos un doble aporte, tanto de desove como de unidades de recolección. O marisqueo está a pasar por un momento complicado na Ría da Arousa, anos nos que a escaseza é protagonista das campañas. Sen embargo, os profesionais de Aguiño miran con un pouco máis de optimismo ao futuro ao atopar bivalvo na zona de Sálvora. Temos que ser moi cautos, non podemos decir que porque agora hai un aporte de ameixa diferente a estes anos, como no caso este que estamos falando agora de Sálvora, pois de que esa vaya a ser de que a cousa que tire para diante, non? Este é algo que hai que ter moita paciencia, hai que ver como responde e ao mesmo tempo coidala moito para que aporte para outros anos e que vaya reproducíndose e que vaya indo a máis, que vaya recuperando un pouquiño o que era sobre todo a nosa zona de Sálvora, que a nosa zona de Sálvora é das máis conocidas de todos os lados, era esa famosa por a súa calidade de produto e tamaño tamén. Pero, como volvo a dicir, o que hai que ser un pouco cautos porque non é que haya moita ameixa, simplemente con respecto ao ano pasado, pois si está indicios de que hai máis. Con accións como estas de sementa que agardan mellora a situación, Santa María agradeceu a implicación e colaboración da Xunta e da Consellería do Mar nestas accións que buscan recuperar o marisqueo.